E aproveitei neste primeiro contacto para facer unha solicitude formal ao Consello, como é que empecen a traballar xa, que nos eleven un informe de cara á organización dos actos culturais do Xacobeo. Estamos a piques de iniciar o Xacobeo, estamos a meses de iniciar un Xacobeo que, ademais, o Xacobeo 2010, que vai a ser o único da próxima década, porque o seguinte Xacobeo non o teremos hasta o ano 2021, e temos que aproveitar o Xacobeo 2010 como unha forma non solamente de volver a trasladar a nosa cultura, senón tamén de incrementar a nosa actividade económica nun momento de enorme preocupación económica pola recesión e polo paro no que está inmersa a economía galega como o resto da economía española. O que dixemos e o seguimos reiterando é que temos que facer en política o que se fai na rúa. Temos que elevar a categoría de normalidade política a normalidade da rúa. Na rúa hai moitísima menos disquisición técnica. Na rúa o que se quere é unha amabilidade lingüística. Amabilidade lingüística iniciada polo primeiro presidente do Consello da Cultura Galega, don Ramón Piñeiro, proseguida por García Sabel, anticipada por Cunqueiro, esa é a amabilidade que nós pretendemos. O galego forma parte da nosa forma de ser e, polo tanto, o galego non pode ter rexeitamento por parte de ninguén. Sería absurdo caer na tentación de non ser intelixentes con esa amabilidade lingüística que pretendemos. Como digo, vamos a elevar a principios políticos o que na rúa se considera normal. E vamos a facer unha política normal de acordo co que na rúa se considera normal. En este momento, o problema non é o galego e o castelán. O problema do ensino en Galicia é incorporarnos o inglés. Creo que por responsabilidade neste momento, despois de escoitar os agentes sociais, despois de que algún membro do goberno se dirixira a min para pedir opinión sobre determinadas cuestións, creín que era oportuno pedirlle ao presidente en funcións que designara persona ou personas axeitadas para facer o traspaso. Se o presidente en funcións considera que ainda non chegou o momento, esa está dentro da súa responsabilidade. Eu, dende logo, vou a seguir intentando ser responsable. Creo que estamos nun momento complexo, hai empresas, hai organismos que están preocupados por cuestións que están neste momento en tramitación na Xunta de Galicia, e eu entendín que, dado que estamos nun momento económico moi complexo, o lóxico sería empezar